Boa tarde, sendo as 5 da tarde, retomamos a sesión do Pleno que foi interrompida hai 2 horas coa parte dos rogos orais. Coa seguinte advertencia. Nos quedan os rogos orais, os escritos xa constan e, polo tanto, vaise dar a palabra ao Grupo do BNG para que expoña os seus rogos e, a continuación, ao Grupo do Partido Popular para que faga o mesmo. Si existe algún tipo de deturpación do debate, si nos vamos do tema que non sexa a literalidade dos rogos ou se alguén interrumpe a quen estea no uso da palabra falando cando non lle toca, automáticamente se suspenderá o pleno xa sine die e se retomará o debate no punto no que esteamos no vindeiro pleno ordinario do 5 de marzo. Ten a palabra o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para os rogos orais. Son reiteradas as queixas por parte da veciñanza sobre o mal estado da limpeza na nosa cidade. E os propios traballadores do servizo denuncian incumprimentos sistemáticos da UTE A Coruña Limpeza no que respecta as condicións establecidas no prego. É o caso das limpezas especiais a pé de barrio, que non se están a realizar. A obriga de prestar este servizo complementario figura no prego de prescripcións técnicas particulares, detallando, entre outras cousas, as tarefas que se levarán a cabo, os tipos de tratamento a realizar, as quendas e a frecuencia e os medios materiais a empregar. Segundo o prego, este tipo de tratamento consiste nun plan intensivo de cuidado do espazo público que se suma ao traballo diario de limpeza e mantemento. Este plan especial prográmase para realizar operacións de limpeza integral de toda a cidade, actuando durante 11 meses, de xeito que ao longo do ano se actúe en todas as rúas da cidade. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que o Goberno local realice as xestións oportunas para asegurar que a empresa concesionaria realice as limpezas especiais a pé de barrio conforme as condicións establecidas no prego de prescripcións técnicas particulares que rexen a prestación do servizo de limpeza viaria, e que o Goberno local reforce os servizos de inspección para supervisar que a UTE A Coruña Limpeza cumpra neste e en todos os casos coas condicións establecidas no prego. Estánse convertendo nunha constante as continuas averías que afectan aos distintos elementos de mobilidade vertical existentes na nosa cidade, escaleiras mecánicas, ascensores, etc. Sen dúbida, a reiteración das averías é sintomático de déficits de deseño e mantemento que o Goberno local debe corrixir. Este é o caso do coñecido como elevador dos Castros, que salva pendente da Avenida da Concordia, conectando a Avenida da Pasaxe co cruzamento das rúas Ortigueira e Vila de Padrón. O ascensor estivo avariado desde mediados de decembro até esta mesma semana, con posterioridade ao rexistro deste rogo. Ao parecer, as causas da avería foron as filtracións de auga. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG formulaba o rogo de que o Goberno local realizase as xestións oportunas para que se procedese a urxente reparación e posta en servizo do ascensor dos Castros. Xa está feita a reparación, pero consideramos vixente a segunda parte do rogo, que o Goberno local adopte as medidas necesarias para corrixir os déficits de deseño e mantemento dos distintos elementos de mobilidade vertical existentes na nosa cidade afectados por reiteradas avarías. Rogo oral sobre o paso de peóns da Rúa da Torre. A Rúa da Torre é unha das arterias do barrio de Monte Alto. Por ela saen moitas veciñas e veciños cara ao resto da cidade, camiñando en vehículo privado ou en transporte público. Malia esta característica esencial na mobilidade, o Goberno local non está a coidar esta rúa. Para exemplo, o paso de peóns que se atopa ao seu comezo, que amosa este aspecto que figura no rogo case borrado por completo e que supón un perigo especialmente en días de pouca visibilidade e polas noites. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local lle ordene urxentemente á empresa encargada da sinalización vertical e horizontal o pintado do paso de cebra situado no inicio da Rúa da Torre e que supón un auténtico perigo para os peóns, especialmente en días e momentos de pouca visibilidade. Rogo oral a respecto da mobilidade para acceder ao CHUAC.
O artigo 25 da Lei de Bases de Réxime Local, no seu apartado G, sinala que é competencia dos concellos a xestión do tráfico, do estacionamento de vehículos e a mobilidade, así como o transporte colectivo urbano. A accesibilidade ao CHOAC sempre foi complicada pola falta de prazas para aparcar os vehículos particulares e tamén, en xeral, pola falta de transporte público, buses da cidade e buses metropolitanos. Nestes momentos, a obra no CHOAC está a complicar aínda máis todo. Desapareceron prazas para aparcar os traballadores do hospital, tamén están ocupadas pola propia obra zonas que antes servían para estacionar e o espazo público non dá para máis. Hai poucas prazas de balde e xa non abonda co aparcadoiro privado, que xa encareceu os seus prezos e bonos para os traballadores e traballadores, pasando de 62 a 80 euros mensuais. Cos recentes temporais agravouse a situación porque voou unha parte da cuberta do aparcadoiro privado e isto provocou máis retencións. A obra no CHOAC vai para longo e a mobilidade complicarase co derrubo do paso elevado. Todo isto é un grave problema para o persoal sanitario que traballa no CHOAC a diario, para o que ten que facer gardas localizadas polas que desde que reciben a chamada están obrigados a estar en 30 minutos no hospital, para as persoas que teñen que traballar en limpeza, vixilancia, lavandaría, cociña, cafetaría, etc., que tamén son esenciais para o funcionamento do hospital, e, por suposto, para as doentes e as acompañantes. A xente que acode ao hospital faino por obriga ou necesidade, así que é fundamental poñer os medios para garantir unha mobilidade digna. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo, que o Goberno Municipal primeiro obriga a Compañía de Tranvías a aumentar as conexións co Hospital da Coruña, así como a intensificar as frecuencias. 2. Que inclúa no novo contrato de transporte público colectivo de viaxeiros a mellora das conexións co CHOAC. Terceiro, que mellore as conexións peonís, iluminación e sinalización das zonas colindantes co hospital para favorecer os desplazamentos a pé. E 4, que inste a Xunta de Galiza a dispoñer dun aparcadoiro disuasorio conectado con buses lanzadeiras de frecuencias intensivas co Hospital da Coruña. Rogo oral a respecto da solicitude de convocatoria do padroado da Fundación Luis Seoane. En novembro de 2025, a alcaldesa, en calidade de presidenta do padroado da Fundación Luis Seoane, anunciou a decisión de convocar un novo concurso público para seleccionar a praza de dirección sustituta desta institución cultural. A alcaldesa anunciaba públicamente, a título individual e sen telo consultado co padroado, como resposta á polémica xerada na resolución do concurso anterior, despois de ter sido advertidas deficiencias por parte de diferentes sectores da cultura relativas á falta de transparencia e ausencia de garantías dos principios de equidade e mérito. Ao redor de 150 persoas vinculadas á cultura expresaban a través dun manifesto o seu malestar polo proceso e reclamaban unha rectificación que viñese acompañada dun compromiso real coas boas prácticas e a transparencia. Do mesmo xeito, no momento en que se comunicou o resultado do concurso, desde o BNG puxemos de manifesto as irregularidades advertidas no proceso e pedimoslle explicacións á alcaldesa que non se produciron, xa que non acudiu persoalmente á última reunión do padroado. A única resposta mediática, pola súa parte, foi anunciar o pasado mes de novembro a convocatoria dun novo concurso para cubrir a praza de dirección da Fundación Luis Seoane para despois, no mes de decembro, comunicar en Xunta de Goberno local e fora da orde do día a súa decisión de abandonar a presidencia do padroado para delegala no concelleiro de Cultura, Gonzalo Castro. Para o Grupo Municipal do BNG non é así como se coida do legado de Luis Seoane, un dos grandes tesouros culturais da cidade, nin como se terma do prestixio da fundación que leva o seu nome e, en consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal convoque de urxencia o padroado da Fundación Luis Seoane para aprobar as bases do novo concurso de dirección, así como as contas do ano 2025 e o plan de traballo e o orzamento correspondente ao 2026. Rogo oral a respecto das obras da Avenida dos Mallos iniciadas hai un ano. A Avenida dos Mallos, no treito comprendido entre a Rolda do Outeiro e a Rolda de Nelle, leva un ano afectada polas obras que se están a realizar desde o Concello coa consecuente anulación da circulación viaria persoal e tamén da liña 11 do transporte público colectivo.
De forma discontinua e con longos períodos de tempo coas obras completamente paradas, desde hai xa máis dun ano, a veciñanza que vive e traballa nesta avenida convive coa dificultade, cando non coa imposibilidade, de acceso ás súas vivendas, comercios e demais espazos de traballo, unha situación aínda máis prexudicial para as persoas con mobilidade reducida. Un ano coa circulación viaria interrompida ao longo dos meses, anulando incluso o acceso ás prazas de garaxe e sen chegar solucións alternativas por parte do goberno local. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o goberno local axilice a fase final das obras da Avenida dos Mallos, iniciadas hai máis dun ano, para rematalas a maior brevidade posible e porlle fin ás reiteradas molestias provocadas á veciñanza. Rogo oral a respecto da urxencia do goberno local resolver as deficiencias que presentan os centros educativos da Coruña. Ao longo do presente curso, os centros educativos da nosa cidade fixeron públicas as numerosas deficiencias infraestruturais e educativas que padecen os colexios da Coruña desde hai anos. As comunidades educativas están cansas de promesas e de esperas por parte das dúas administracións corresponsáveis, o Goberno Socialista do Concello da Coruña e o do Partido Popular da Xunta de Galiza, mentres ven como uns e outros abandonan sistemáticamente o ensino público. Desde o pasado mes de setembro vimos como se sucederon as movilizacións en diferentes centros educativos da cidade, denunciando que non se está a garantir unha educación digna, segura e inclusiva. A persistente inacción dos gobernos conduciu a Federación Provincial de AMPAs a convocar unha manifestación na nosa cidade para o vindeiro 28 de febreiro. O Grupo Municipal do BNG, despois de se reunir con diferentes AMPAs e coñecer as necesidades de primeira man, defendeu no pleno de xaneiro unha moción cos seguintes acordos que foron aprobados por unanimidade. Primeiro, actualizar e reforzar desde o Goberno local o plan de actuación existente para os centros educativos que son de titularidade municipal, co fin de acometer ao longo de 2026 aquelas obras de mantemento prioritarias e reclamadas desde hai tempo polas direccións e polas AMPAs dos colexios. En segundo lugar, instar a Xunta a cumprir coas súas competencias exclusivas en educación, restituindo a dotación das prazas docentes recortadas no presente curso, nomeadamente as profesionais de pedagogía terapéutica e de atención á linguaxe, así como as prazas de coidadoras, tal e como foron reclamadas polos equipos directivos e as AMPAs. En terceiro lugar, instar a Xunta a iniciar os procedementos para acometer en 2026 a reforma integral que precisan o Colexio de Prácticas e Cidade Vella para recuperalos como espazos educativos dignos e seguros, ademais de protexelos e conservalos como corresponde á súa catalogación de protección patrimonial. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local atenda de forma prioritaria e urxente as carencias dos centros educativos da Coruña e dea cumprimento, a maior brevidade, aos acordos recollidos na moción aprobada no pleno de xaneiro, tanto os que son da súa competencia como os que son competencia exclusiva da Xunta de Galiza. Moitas grazas ao BNG. Turno para o Partido Popular. En octubre del año pasado, el Gobierno municipal anunció una inversión de 1,5 millones de euros para la mejora de los vestuarios de la Ciudad Deportiva de La Torre. En el mes de noviembre hemos visto que este proceso se llevará a cabo en dos fases. En la primera de ellas está prevista una redistribución de los espacios, fundamentalmente por la necesidad de reorganizar los vestuarios de los árbitros en una zona única, así como la ejecución de parte de la instalación de agua caliente sanitaria en todo el complejo. En el mes de diciembre supimos las empresas que se han presentado a la licitación y desde entonces nada sabemos. A la vista de este escenario, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta el siguiente ruego: llevar a cabo de manera inmediata la licitación que suponga el inicio de las 24 semanas indicadas para llevar a cabo las actuaciones previstas, que dentro de la reorganización de los vestuarios se contemple destinar alguno de ellos para un uso específicamente femenino. Y, en tercer lugar, dotar a la ciudad deportiva de algún sistema que permita el uso de agua caliente por parte de los usuarios mientras no se ejecute el contemplado en la fase 1, consiguiendo que fundamentalmente los árbitros y los niños y niñas concentren su esfuerzo, habilidad y rapidez en el terreno de juego y no en las duchas que no están a la altura de su compromiso deportivo. Muchas gracias. Ruego oral relativo a los rótulos luminosos de los locales exteriores del Mercado de San Agustín.
Como puede verse, la inmensa mayoría de estos rótulos se encuentran actualmente averiados o sin iluminación, lo que provoca una evidente pérdida de visibilidad comercial, una degradación estética del entorno y una imagen de abandono impropia de uno de los mercados municipales más emblemáticos de la ciudad. No estamos hablando de un elemento accesorio, estamos hablando de identidad comercial, de seguridad visual nocturna, de apoyo real a los comerciantes que pagan sus tasas y cumplen con sus obligaciones. Además, este problema no es nuevo. Se han producido reclamaciones reiteradas por parte de los propios comerciantes solicitando su reparación, sin que hasta la fecha se haya ofrecido una solución definitiva. Por ello, ruego que se proceda de manera inmediata a la revisión técnica individualizada de todos los rótulos luminosos de los locales exteriores del mercado de San Agustín, que se ejecute, en su caso, la sustitución o reparación integral de los sistemas de iluminación averiados y que se establezca un protocolo de mantenimiento preventivo periódico para evitar que esta situación vuelva a repetirse. Porque apoyar al comercio local no es solo hacer campañas en Navidad, es cuidar los detalles del día a día. Y hoy los detalles del mercado de San Agustín están apagados. Muchas gracias. O Grupo Municipal do Partido Popular presenta o seguinte rogo oral. Convocar canto antes o Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto e no medio e longo prazo. O Grupo Municipal do Partido Popular realiza o seguinte rogo oral. Primeiro, o cambio do elevador da entrada, que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeiras de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. Segundo, a instalación dun timbre na entrada accesible para usuarios en cadeira de rodas que permita avisar ao persoal correspondente. Terceiro, facilitar a orientación nas salas e no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Cuarto, facilitar os desplazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando o braille, audioguías e vídeos audiodescritos e aquelas persoas con discapacidade visual. E quinto, instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Gracias. El Grupo Municipal plantea un ruego oral al respecto de las escaleras mecánicas de San Agustín. Durante plenos del año 2024, 2025 y 2026, reiteradamente hemos presentado quejas, siguiendo las quejas de los vecinos, sobre las escaleras mecánicas que unen la calle Plaza con la calle Pío XII, utilizadas por muchas personas de edad que acceden a la misma después de realizar sus compras en los establecimientos del mercado. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega a Inerrey que dé las instrucciones necesarias a los servicios municipales para la inmediata reparación de los mismos. Ruego oral relacionado con el estado y la situación de las áreas en las que se realizan los cursos de cocina en diferentes centros cívicos de la ciudad. Centro Cívico de San Diego. Carencia de azulejos en las paredes. Los alumnos acuden a clase y a veces se caen azulejos y las paredes carecen de los azulejos. Carecen de una conexión de fontanería adecuada, creándose situaciones de peligro, dado que no está señalizada, está por encima del relieve del suelo y puede ocasionar en ocasiones golpes a los usuarios y a los participantes en los cursos. Carencia de una campana extractora, de una ventilación adecuada. En las sesiones en las que se realizan cursos de cocina se acumula muchas veces humo y no hay un mecanismo para la ventilación. Lo único que tienen, posibilidad que tienen es abrir las ventanas. Enchufes absolutamente sueltos en un aula de cocina donde habitualmente se utilizan muchos líquidos. Hornos y falta de agua caliente. El estado de los hornos no calientan en este caso, la falta de agua caliente no tiene agua caliente, falta de menaje, lavavajillas, dos lavavajillas, uno no funciona y el otro es industrial y es muy difícil acceder para echar detergente. Centro Cívico de Mesoiro, en la zona donde se realizan los cursos, carencia de luz, carencia de ventilación, en algunas ocasiones han encontrado ratas muertas, la potencia eléctrica no es suficiente y en muchas ocasiones han saltado los plomos por la utilización de la vitrocerámica y de la cocina al mismo tiempo. Centro Cívico de Mariñeiros,
pasa algo semejante, deficiente colocación de los extintores, la campana extractora no tiene luz y carece de la potencia suficiente. Lo mismo sucedería en el centro del Castellón, donde hay ausencia de agua caliente, y en el centro cívico de Los Mayos, que se quejan también de ausencia de agua caliente y de un frigorífico que está mal regulado. Por todo ello, solicitamos, el Grupo Municipal solicita a Inés Rey que dé las órdenes oportunas a los responsables del mantenimiento de estos espacios para que se solucione de una manera urgente los problemas y deficiencias que pueden poner en riesgo a las personas que asisten a los cursos que hay en estas áreas donde se realizan cursos de cocina en los diferentes centros cívicos. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos los presentes y a los que nos siguen en streaming. Antes de leer mi ruego, y como es mi primera intervención en este pleno, quisiera hacer una breve, con su permiso, señora alcaldesa. Agradecerle la cálida bienvenida que me han expresado los compañeros de la corporación. Luego quiero también enviarle un saludo al concejal Roberto Rodríguez, deseándole una pronta recuperación. Y por último, quiero saludar a la comunidad venezolana a la cual yo pertenezco, y agradecer el apoyo que me han dado para estar aquí, comprometiéndome para hacer bien mi trabajo en beneficio de la sociedad, con respeto, con responsabilidad y con seriedad. Ahora paso a leer mi pleno, mi ruego. Ruego oral relativo a la seguridad en el barrio Labañou. Después de permanecer cerrado un tiempo, el recinto de Achave, situado junto al complejo de viviendas del Carmen, vuelve a ser destino de numerosos enseres de personas que viven en la calle, además de constituir un foco de insalubridad e inseguridad para los vecinos y viandantes. Por ese motivo, ruego que el Gobierno municipal tome las decisiones oportunas para terminar con ese foco de insalubridad e inseguridad en el barrio, bien cerrando de forma segura el recinto o bien retirándolo del lugar. Muchas gracias. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Saúde. Na actualidade, na nosa cidade, o índice de transmisión das ITS é alarmante. Atopámonos ante un verdadeiro problema de saúde pública. Un dos grupos máis afectados por este reporte son os adolescentes e persoas novas adultas, particularmente aquelas que se atopan nas primeiras edades da súa vida sexual activa. As infeccións máis comuns entre a población afectada inclúen a sífilis, a gonorrea e a clamidia. Todas elas infeccións bacterianas que poden transmitirse a través do contacto sexual sin protección. Unha das prácticas de risco cada vez máis frecuente é o sexes, a realización de sexo en grupo, sin protección e asociado ao consumo de drogas. O Goberno municipal non pode vivir dándolle as costas a esta realidade. Tendo en conta esta como unha das principais razóns, dende o Grupo Municipal do Partido Popular presentamos o seguinte rogo: convocar canto antes o Consello de Saúde para coñecer de primeira man a realidade ca que nos atopamos na actualidade e procurar medidas preventivas no curto, no medio e no longo plazo dende o eido municipal. Rogo oral relativo ás obras de mantemento e conservación de aceras e alcantarillados. O Departamento de Infraestructuras executa obras na nosa cidade mediante os contratos de mantemento e conservación de aceiras e alcantarillados. Sirva como exemplo as obras executadas na Avenida dos Mayos, a calle Caballeros, neste momento, ou en calle Pedroso ou Linares Rivas anteriormente, entre outras. Estas obras non son debidamente anunciadas aos veciños e o seu prazo de execución é descoñecido, ademais de crear problemas de circulación polo corte de ditas rúas e acceso aos garaxes existentes. Por todo iso, o Grupo Municipal do Partido Popular roga que antes de executar unha obra mediante os contratos de mantenimento e conservación de aceira e alcantarillados, infórmese previamente aos veciños afectados das obras a executar, explicando o alcance das obras e o resultado final das que se quere conseguir. Infórmese sobre os plazos de dita execución e búsquense solucións reais para mitigar a afección aos veciños que teñen que soportar ditas obras. Moitas grazas. Moitas grazas ao Grupo Popular. Rematan aquí os rogos, se remata tamén o pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro. Pasamos xa ao escano cidadán. Había dous escanos previstos, un deles adiouse, o de
Manuel Domínguez Fernández e outro por cuestións laborais, o de Pablo Barreiro Arufe non vai ser feito por el, sino por unha compañeira que tenga delegación oportuna e xa comprobada por esta presidencia para intervir dende o escano cidadán en relación ao programa de Lecer. Non me acordo do nome, perdón. Beatriz Álvarez. Beatriz, ben, señora Álvarez. Dona Beatriz, benvida ao pleno do Concello da Coruña. Ten vostede 3 minutos, aínda que poden ser algún máis, para facer a súa intervención. Grazas. Moitas grazas e boa tarde. Pois o meu nome é Beatriz Álvarez, comparezo hoxe aquí en representación de máis de 60 educadoras e educadores de Serviplus e en representación tamén de máis de 6.000 persoas demandantes do programa municipal de Lecer que se desenvolven no Fórum e no Ágora, centros onde representamos o Concello da Coruña cada día da nosa vida laboral. E a nosa situación actual como colectivo é moi grave e insostible. Creo que se de coñecemento para todos os presentes que somos máis de 40 persoas asalariadas contratadas pola empresa de Serviplus Total que acumulamos nóminas sen percibir, maila continuar desempeñando o noso traballo con total profesionalidade. Explico aquí que os meus compañeiros de campamentos, cando comezaron a súa xornada en decembro a xaneiro, sabían que non iban a cobrar e ali estiveron. Polo tanto, resultanos especialmente preocupante que tanto o concelleiro corresponsable como a dirección do INCE permitisen que continuase todo isto e incluso a programación de novas actividades coñecendo que estas persoas non estábamos a cobrar. Mais hoxe podemos dicir que estamos en vías de solventalo. Non para todos, aínda non nos chegou a todos esa chamada. Temos 15 profesionais autónomos que non percibiron as súas facturas durante todo o ano 2025. Acumulan moitas débedas, pero quero recalcar que traballaron todo un ano sabendo que mes a mes non cobraba. Rogamos, non vos esquezades deles. Nas últimas horas anunciouse a intención de resolver a problemática, mas creo que debemos interpretala como unha reacción e consecuencia directa das nosas protestas e non como unha vontade real por parte do Concello, que estaba máis cómodo nas súas butacas. Mais hoxe o que queremos reivindicar aquí non é ese tema, senón queremos reclamar o arranque do programa de Lecer da primavera 2026, xa que traballadoras e traballadores estamos sen traballar e persoas usuarias sen información nas súas casas, na absoluta incerteza. Compre lembrar que o programa de Lecer leva máis de 25 anos sendo unha referencia da cidade. Eu levo 20 traballando nel. E a situación actual para min é unha consecuencia clara do abandono institucional. Nos movemos a cultura de base, como lle chamamos, e vou dicir, as vosas salas municipais están baleiras e choran por nós, porque nos movemos ao público habitual que enche salas de cultura e exposición. Vou dicir que o programa se conserva, o seu valor é grazas únicamente ao esforzo do profesorado, e evidencia unha falta de aposta institucional, pois somos nós os que renovamos as nosas programacións e non esas empresas adxudicatarias. Polo tanto, queremos formular 3 preguntas e requerimos, por favor, respostas claras. Primeira, pode o concelleiro indicarnos unha data concreta para a continuidade efectiva do programa de Lecer que asegurounos na nosa reunión que sairía adiante sí ou sí. Don Gonzalo, demandamos unha data concreta. Segundo, me perdí, demandamos tamén que se nos animou inicialmente a reclamar unha mellora salarial no novo prego, pero posteriormente, na última reunión, comunicóusenos que o Concello non ten competencias para esta materia. Demandamos dignidade e un salario xusto. Díganos como temos que reclamar os nosos dereitos. E por último,
Cóntenos como está a cesión do contrato por parte da empresa Serviplus. Tamén demandamos e solicitamos a revisión do convenio colectivo aplicable, porque consideramos que non se axusta a nosa natureza e que se valore por parte do Concello a aplicación do convenio de eventos, que é en coherencia coa nosa dependencia orgánica do INCE. Para rematar, unha mensaxe clara piden os meus compañeiros. Non vimos pedir explicacións vagas nin compromisos xenéricos. Exiximos responsabilidade, plazos concretos e solucións inmediatas. Queremos recuperar o noso traballo. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Álvarez. Agora, se apaga o micro... grazas. Agora ten a palabra o conselleiro de Cultura, señor Castro. Moitas grazas, señora alcaldesa. Grazas, Beatriz. Bueno, moitas das cuestións que plantexa foron comentadas nas diferentes reunións que mantivemos desde a área de cultura e desde o INCE e personalmente este concelleiro tanto coas educadoras como cos usuarios, pero, bueno, eu creo que é interesante que se poida socializar a resposta máis alá de que xa foi trasladada nas diferentes reunións, como digo, porque sí que este concelleiro non está nada cómodo nas butacas. De feito, me sento moi pouco. Adoito máis sair á rúa, falar coa xente, relacionarme con toda canta entidade, asociación ou persoas ou colectivo ten algún tipo de problema ou de interese que poida afectar as miñas competencias. Non son un concelleiro que este cómodo nunha butaca. Quenes me coñecen saben, non? E creo que vostede coñece amigos comuns que o saben tamén. Dito isto, bueno, nunca nos desentendemos disto. Eu creo que, e se me permite a expresión, é un pouco injusto dicir iso. Creo que nos ocupamos en canto soubemos da situación de solucionar isto. Sabe e lle consta que se ten xa comunicado e tramitado a cesión da débeda a todos os traballadores que teñen efectivamente comunicado os seus datos, non? É un requisito previo. Hai que saber os datos persoais, hai que coñecer cal é a cuantía de cada unha das débedas, e non só aos traballadores, sino tamén aos autónomos, que suman en total 73 persoas, e como ben dixo, pois dan un servizo esencial desde o punto de vista cultural e tamén social a máis de 6.000 persoas. Todo isto foi comentado, e comentado profusamente, longamente, con detalle, con debate tamén, que creo que é moi bo, que expoñamos as diferentes posturas, con aclaracións tamén, desde o punto de vista técnico, por parte dos técnicos de cultura e do INCE, de cal era o marco legal e que é o que se podía facer ou non, porque efectivamente a lei nos vincula a todos, e eu quero aclarar un par de cousas. En canto á data, xa que efectivamente temos máis ou menos solventado o máis urxente, como ten manifestado, que é o cobro das cantidades que se adebedan aos traballadores e aos autónomos, a solución dunha cesión contractual, efectivamente, eu podo dicir un día, podo dicir outro, pero non podo dicir un día en concreto. Hai trámites e cuestións que non dependen exclusivamente de min, que é a remisión de información por parte das empresas, etcétera, etcétera. Pero sí é certo que o comentamos incluso na última reunión a que asistiron representantes dunha das empresas, que, por certo, corríxeme se me equivoco, creo que foi moi ben aceptada tanto a súa visión do servizo como o seu plantexamento, digamos, desde o punto de vista empresarial e de xestión por parte de todos. Creo que causou, por decirlo así, unha boa impresión nas educadoras e educadores. Pois, claro, é cuestión de días e estamos a traballar niso. Poñer un día ou outro, é complicado, é cuestión de días, non é cuestión de meses, é cuestión de días. Entón, eu, con respecto á cuestión que comentaba das condicións, digamos, retributivas, eu estou totalmente de acordo en que as condicións retributivas teñen que ser as mellores posibles dentro do marco que efectivamente nos establece, digamos, a negociación colectiva, non? A colectiva que se produce entre empresas e representantes sindicais e sindicatos, na que efectivamente o Concello é alleo, non? Pero sí que é certo que se establecen cláusulas sociais que obligan, como non pode ser de outro xeito, a cumplir co convenio colectivo correspondente. Falamos nunha das reunións efectivamente de valorar a posibilidade de que o convenio aplicable fose o de eventos, e se está a valorar desde o punto de vista xurídico que así poida ser no próximo prego, no que se está a traballar. E de dicir unha cousa,
e seguramente que o sabe, non é o habitual. Sería un caso, digamos, excepcional, pero creo que nun concello como da Coruña, se me permiten un pouco o inciso, tan, eu creo que un concello que se caracteriza por estar á vanguarda da defensa dos dereitos tamén sociais, creo que sería importante tamén que neste caso estivésemos tamén á vanguarda da defensa dos dereitos sociais e retributivos do seu colectivo e que podamos sacar adiante un prego que pudese ter como convenio de aplicaciones. Estáse a valorar desde o punto de vista xurídico, porque, como decía ao principio, a lei nos vincula a todos e a todas e espero que poida ter, digamos, un bo final, porque o bo final sería que as condicións laborais e retributivas fosen o mellor posible para todos e todas. Seguiremos falando, máis alá da resolución deste problema e cando este solucionado, espero que podamos seguir falando tamén non só de problemas, sino de como afrontar efectivamente un programa que é moi importante e como podemos melloralo, porque sempre hai marxe de mellora, sempre. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Castro. Grazas, señora Álvarez. Desculpas por a tardanza, pero, bueno, finalmente me alegro de que se puidera quedar e intervir no escano cidadán. Grazas a todos, boa tarde.